Continuamos neste Vigo debate falando da problemática dos xabarís. Preguntaba antes a caza é a principal solución a este problema. Dicía Francisco Couselo que sí. Antón, ti que dis? Eu penso que antes de establecer unha solución o que hai que facer é un diagnóstico. Se nin sequera temos un censo, dificilmente sin un censo oficial se pode facer un diagnóstico. O da caza como ferramenta, a ver, a mí me parece que matar é sempre o último recurso, despois de haber explotado todos os recursos anteriores para chegar á solución extrema de abatir un animal. A miña dúbida é, antes de responder á pregunta de se a caza é a solución, realmente se desenvolveron todas as alternativas previas que hai ata chegar a que a última solución posible fora a caza? Por exemplo, falabades que ademais é certo que é tremendamente preocupante o problema de seguridade vial que representa o xabarí. Claro, ao mellor o que sería interesante é facer un mapa de onde se producen eses accidentes, porque ao final seguramente poidamos descubrir que a maioría deses accidentes se concentran en zonas moi concretas, moi específicas. En esas zonas moi concretas e moi específicas, evidentemente, antes de facer esa estrada non se fixo unha evaluación ambiental exhaustiva para saber se esa zona era paso frecuente de fauna. Lóxicamente non se fixo e a evidencia de que non se fixo son eses accidentes recurrentes. Ben, nesa zona de accidentes recurrentes se tomaron todas as medidas que se poden tomar para evitalos, é dicir, barreiras, pasos subterráneos, prismas que reflicten a luz pola noite para espantar. Se tomaron todas esas medidas? Resposta, sí. Vale, entón aí ao mellor sí que podemos falar de que necesitaríamos chegar, pero se tomaron todas esas medidas? Non. Pois non tomemos estas medidas. No caso dos danos á agricultura, hai algo en lo que sempre, cando falamos do tema do xabarín, cando falamos do tema do lobo, cando falamos de todas as especies conflictivas, sempre digo e sempre o teño presente como fundamental. Non pode ser que o agricultor, non pode ser que o gandeiro sexa quen costee o luxo de manter unha biodiversidade. Non pode ser. É absolutamente impresentable. Isto vaya por diante. Agora ben, realmente temos todas as axudas posibles para que os gandeiros non teñan que soportar os danos de xabarí. Por exemplo, dende a Unión Europea, a PAC contempla axudas específicas para os gandeiros para que a actividade da gandeiría e para os agricultores, para que a actividade agrícola sea compatible e mesmo manteña o patrimonio natural. Hai axudas específicas. Estamos falando de millóns de euros. O Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, o FEADER, ten axudas específicas para indemnizar os danos que provocan as explotacións agrícolas e gandeiras onde existen problemas de coexistencia con fauna silvestre. Realmente se solicitan todas esas axudas que son millóns e millóns e millóns de euros. Claro, aquí novamente entramos en conflito competencial. En primeira instancia que ten que solicitar esas axudas é o Estado que a su vez debe revertilos nas comunidades proporcionalmente ao número de danos que provocan as especies de fauna silvestre. Pero existe unha liña de axudas económicas que non se está explotando na súa totalidade que podía indemnizar a estes labregos e a estes agricultores. Despois de tomar todas estas medidas, entón eu acepto a pregunta de se non queda máis remedio que empezar a tiros con eles. Pero despois de tomar todas estas medidas. Jacobo, tamén a mesma pregunta, que ti fustes o primeiro que lanzaches aí o tema da caza como solución, pero isto que di Antón das liñas europeas? Vamos a ver, os fondos da PAC, ao final, son un xogo de suma cero. Hai os cartos que hai, e eses cartos non te van a dar máis porque teñes un problema particular. Con esos cartos que te asignan a cada país, a cada comunidade autónoma, ti tens que arreglarte. E eses cartos son claramente insuficientes e, ademais, cada ano se están recortando. Cada período de programación se están recortando. En concreto, o FEADER disminuiu en torno a un 10% desde a última convocatoria a esta. Entonces, os fondos europeos xa se están utilizando, é un xogo de suma cero e non podemos disponer de partidas extras da Unión Europea para facer frente a este problema de forma específica, separada, digamos. Sí.
Despois, hai que ter en conta que a caza é un elemento natural. O lobo caza, as águilas cazan, os arroases cazan, está dentro da natureza a caza. Nós, como seres humanos, o que temos que facer é, nestes casos en que fai falta unha xestión poblacional, é utilizala de forma racional, con unhas bases éticas, e sometida a criterios científicos e técnicos, que é un pouco o que se pretende cos plans de xestión que son obrigatorios para cada tecor. As medidas preventivas, si é certo que se poden tomar hasta certo punto, pero non funcionan, na maior parte dos casos, non é posible, como dixe ao dito popular, non se pode poner portas ao campo, non? Os fíos con corriente, os pastores eléctricos, non funcionan sempre, e tamén é inviable, se sumamos todas as lindes das parcelas, sobre todo co minifundio que hai en Galicia, nos saldrían miles de kilómetros a pechar. É certo que a veces se poden facer peches, pero os peches o jabalí os revienta. A proba máis clara é que se mete moitas veces nas autovías e nas autopistas, que teñen unos peches absolutamente rigurosos, controlados, con zapatas, patrullados prácticamente a diario con inspección para ver se hai... E tampouco son capaces moitas veces de defender, canto menos un cultivo, non? Entonces, estamos ante un problema complexo, que é certo que non hai variña máxica, pero sí o que temos que ter esa empatía co produtor, como decía Antón tamén, reconocía que non pode ser o agricultor e o gandeiro pagano, e tomar toda unha serie de medidas convergentes que vayan ao control poblacional, especialmente nas zonas en que hai cultivos, e especialmente medidas tamén áxiles, incluso fora da temporada de caza, pero que se dan danos para que podamos intervenir e resolver esos problemas puntuales para deixar que as colleitas completen o seu ciclo. José Manuel, se están pondo en marcha na Xunta de Galicia esas alternativas para evitar a caza, e non sei se tamén coincides con todos os compañeros que teño aquí de que a caza sería a mellor solución. Sí, eu non quero perder tampouco o punto de vista de cal foi a pregunta. A pregunta é se a caza era un aliado na xestión da fauna silvestre, concretamente do xabaril ou non. Eu creo que, evidentemente, que sí, non se pode levar a cabo unha xestión ordenada da fauna silvestre sen o concurso dos cazadores. Non só, por exemplo, a título de exemplo, colocar simplemente no ámbito formativo, non? A formación en temas de seguridade das propias sociedades de caza, o coñecemento do medio, e a posibilidade en colaboración e cooperación con gandeiros e agricultores de axudar ao control poboacional naqueles sitios onde se produce un problema puntual de maior significancia é absolutamente imprescindible. O noso moderador nos dicía que neste último ano houbera por riba de 3.300 accidentes. Temos 365 días no ano, non? Pois esos son casi 10 diarios. É obvio que esos non son temas discrecionais moi concretos nos determinados puntos, senón que é un problema moito máis amplo que hai que abordar e hai que xestionar, non? Evidentemente, o decía antes, cando se colocan o grupo de medidas, en concreto, fora da tempada de caza, como pode ser o de emerxencia cinexética, xa indiquei que era unha das variables fundamentais dentro das 5 que se establecen para determinar aquelas áreas de prioridade de actuación nos que se teñen que colocar e se teñen que analizar. Por outra banda, tamén é asimétrico os danos que producen o xabaril dentro dunha escala de tempo. Explícome. Hai dous períodos moi concretos onde o problema contra a agricultura se fai máis evidente. Na semente do millo, que é o principal elemento afectado ata que a plántula ten 3 follas, e cando o xabaril lle apetece máis e entra dentro dos campos a comer as plantacións de millo. Por outra banda, despois, entre agosto e outubro, xa na propia recolleita. Por lo tanto, é asimétrico. Temos que sumar todo, sumar os elementos que nos dá as sociedades de caza e os tecores a prol de conseguir
artellar todas estas medidas que teñen que ver con unha ordenación cinexética ao ano, con unha planificación anual, uns cupos de captura, coa posibilidade de medidas excepcionais de emerxencia cinexética e tamén de control de danos, nos que se foi avanzando e onde se comproba de maneira material e efectiva coa presenza dos nosos asentes que ese dano é real, pois para dar unha solución o máis próxima. Naquelas que están ben selladas a emerxencia cinexética, como xa se teñen uns estudios e desde o punto de vista científico analizado e determinado cal é a casuística de danos que se produce, xa incluso se pode evitar esta conformación expresa e se xestiona dunha maneira moito máis áxil e moito máis sinxela. E, por outra banda, os niveles de axudas. Falábamos antes dos 2.500 euros, que é máis de preto de 1,5 millón de euros ao ano para contrarrestar os danos e tamén de medidas, por suposto, preventivas que hai que seguir afondando nelas. Vamos a facer unha ronda tamén aí, porque vexo que estáis todos apuntando. A ver, Francisco, crees que leva máis tempo sen falar? Sí, é que estou de acordo que os gandeiros e agricultores non deben de sufrir as consecuencias dos danos feitos por o xabaril, pero aquí estamos olvidando das sociedades de caza, non? Que son os responsables dos tecores. Eles realmente son os que ao final teñen que pagar, e para eles non hai axuda. E depois ida por encima que xa parece colmo. As sociedades de caza, os cazadores, somos parte da solución, non somos o responsable. O sea, poñemos da nosa parte todo, e a veces máis por encima do que podemos para tratar de solucionar o problema. E depois, ao final, en contraprestación, o que recibimos son sancións ou, se non sentencias condenatorias por parte da xusticia, donde, como dixen antes, temos que indemnizar aos agricultores e aos gandeiros con cantidades moi elevadas. Estamos falando de 10.000, de 7.000 euros e incluso de 20 e pico mil euros, non? Entonces, isto parece irreal. Como dixen antes, os cazadores somos parte da solución, non somos o problema. Antón, de todo o que dixeron os compañeros, que aceptáis? Os cazadores sodes parte da solución, pero poderíamos decir que en algún momento fosedes parte do problema. Quero decir, a ver, o último dato actualizado do Miteco di que neste momento na Península hai 285 granxas cinexéticas especificamente para caza maior. Cervo, corzo, gamo, xabarín e demais. Como estaba de mudanza, non atopei o dato, pero me comprometo a enviarlo a Marci, porque a saber en que caixón está metido, das últimas soltas cinexéticas, para promocionar a caza maior que se fixeron soltando xabarín no monte para cazalo despois. E me comprometo a dar os datos dos últimos anos que se fixeron esas soltas cinexéticas. Quero decir, soltar xabaríns para cazalos despois, quen os soltou? A Xunta? Os soltaron os ecologistas? Non creo que os ecologistas... Bueno, existe a lenda de que neste, José Manuel, a Xunta e os ecologistas sempre somos os que soltamos lobos, os que soltamos víboras, os que soltamos osos, os que soltamos de todo, non? Pero insisto, parte da solución, pero polo menos Francisco recoñece que en algún momento tamén as sociedades de caza foron parte do problema cando quixeron promocionar a caza maior, incluindo o xabarín. A ver, Francisco, estou totalmente en desacordo contigo. Primeiramente, dixemos antes que estamos a falar de Galicia. En Galicia é unha caza social. Descoñezco, sinceramente, se hai unha sola granxa que se dedique a criar xabalís para soltales nos montes galegos. Unha cousa é fora de Galicia, que é unha caza comercial, que hai cercóns, que hai outros intereses, pero que en Galicia unha sociedade de caza que solte xabalís, eu, polo menos, te busco os datos de cando se fixeron as últimas en Galicia. A ver, tamén teño que decir, Francisco, non é unha cousa recente, foi de anos atrás, pero se soltaron xabalíes en Galicia tamén para promocionar a caza maior. Pero dime unha granxa e dime un lugar onde o soltaron. Te digo que
Teño os datos, ademais, co número concreto. Neste momento hai 285 repartidas por toda a península que se fan. Pero falemos de Galicia, que é o tema que estamos aquí. Que non te preocupes que te busco o dato concreto de todas as repoblacións cinegéticas de xabarín que se fixeron en Galicia. Os anos que se fixeron e o número de exemplares que oficialmente se soltaron. Non te preocupes que xa me comprometín con Marti a enviarte ese dato concreto. Estamos a falar de tecores. Vale. Jacobo. Sí, eu coincido un pouco co que exponía Paco, co tema, nos gustaría que houbera outro marco legal para tratar o tema do control do jabalí e dos seus danos. Hai 410 tecores, me parece que son, en Galicia, que son 410 músicos que non poden tocar pola súa conta, sin partitura e sin director de orquesta. Por iso, no seu momento, fixemos unha iniciativa legislativa popular, estamos falando de febreiro de 2020, que se levou ao Parlamento con 7.000 sinaturas que collimos no rural en 15 días, que finalmente foi rexeitada, pero aí proponíamos que dúas cousas, basicamente. Unha, que a Xunta collera a responsabilidade, que fora ese director de orquesta que pusera a partitura, unha visión global para facer unha xestión integral da población de xabaríns en Galicia e que apuntara onde hai que baixar as poblacións, atendendo o número de danos e a importancia da agricultura. E outra, que se exonerara os tecores ou sociedades de caza da responsabilidade do pago dos danos, que é algo que está na lei actual, que é irreal, porque non podemos pretender que paguen 12, 14 millóns de euros cada ano, porque non é viable, non é realista. E nos parece que en esas condicións a Xunta de Galicia tiña que, aparte os animales salvaxes, a fauna cinexética, son un ben que pertence a todo o público, non pertenece a nin aos cazadores, non teñen dono. Entón, nos parecía que esa reforma legal, ese cambio do marco legal en que se pudera planificar o control das poblaciones dunha forma integral e onde se exonerara os tecores e sociedades de caza do pago dunhos danos que non poden asumir, e que fora, en este caso, a Xunta de Galicia que asumira esa responsabilidade, sería moi importante para empezar a andar o camiño da solución do problema, e iso que estamos todos de acordo, que estamos falando aquí, que o agricultor e gandeiro non pode ser o pagano de manter a biodiversidade e de manter a fauna salvaxe ou cinexética, segundo o caso. Bueno, por alusións, José Manuel, que respondemos a estas peticións aquí de Jacobo? Dúas cuestións. Por unha banda, é ben certo que para resolver un problema sempre hai que seguir tres pasos. É un bo diagnóstico, o anexo das alternativas e logo tomar as decisións. En todo, hai que buscar o consenso de todos os actores involucrados, encontrar camiños de consenso que respeten a todos os grupos de interese. En ese sentido, sí que quero indicarvos que está convocada xa tamén para o próximo día 16 unha xuntanza na provincia de Pontevedra para analizar toda a problemática tamén de danos, como solemos facer con unha frecuencia de carácter anual. Por outra banda, tamén compre decir que temos os comités territoriais onde tamén, aínda que con un enfoque máis parcial, coinciden e se entenden todos os representantes, tanto de agricultores como gandeiros, como dos tecores ou propietarios dos terreos. Esa é unha parte que coido que é fundamental, xerar esos espacios de discusión e de consenso ou de debate que cometemos hoxe. Por qué? Porque todos estamos convidados a poñer da nosa parte para encontrar a mellor solución posible. A xestión non é unha xestión puntual, nin o marco legislativo puntual. Sigo unhas dinámicas, por qué? Porque cambian as cousas e, polo tanto, esa é unha primeira reflexión que quería facer. E a segunda é que non hai que mirar para o dedo, que hai que mirar para a lúa. É evidente que hai que adoptar solucións tamén sobre o impacto económico, neste caso, que é o que se estaba a indicar das consecuencias da incidencia do xabaril sobre a agricultura e a gandería. Falamos de algúns elementos paliativos e de algúns elementos preventivos, pero me dá a sensación de que iso ver para o dedo e non para a propia lúa. A lúa significa que entre todos vexamos cales son as causas
cal é o camiño que se debe desenvolver e cales son as mellores medidas, non? E ver tamén que vantaxes e desvantaxes teñen cada unha das medidas. E nesa labor xa digo que nos teñen e nos terán sempre. E, de feito, o próximo 16 é un paso máis nesta forma de facer as cousas. E atopei unha noticia que dicía que a Xunta de Galicia promoverá a instalación de gaiolas trampa para atrapar xabarís en zonas urbanas. E non sei se isto se chegou a pôr en marcha, se hai algún dato de como funciona. Digo deso na búsqueda de alternativas para non chegar ao mellor ao sacrificio dos animais. Sí, ten unha súa casuística moi particular. Nos entornos urbanos e periurbanos non son zonas de exclusión, non se pode ir con temas de caza, hai que buscar outras medidas. Ben é certo que hai diferentes que se ensayaron a nivel de moitas cidades de España. É unha competencia de carácter municipal onde, temos os exemplos de todo tipo, non? Desde a vacinación de femias que se fixo en Cataluña hasta as gaiolas que se estaba a referir, as gaiolas trampa con elementos ou diferentes resultados como pode ser no entorno de Madrid, como pode ser a iniciativa que levaron tamén en Asturias en Sison ou Oviedo. Por poñer exemplos fora de aquí. Nós estamos dispostos a colaborar, como se saben, cos concellos para colocar gaiolas trampa naquelas puntos que sexan especialmente críticos. Colaboraremos así cos concellos e desenvolverase un convenio de colaboración no cal nos podamos poñer tamén todo o estudo previo. Por qué? Porque a través de cámaras de fototrampeo ou cámaras de observación hai que analizar cales son os camiños e os itinerarios que siguen os xabarís, hai que tamén identificar cal é a composición deses xabarís e instalar esa xaula, esa gaiola con cebadeiro, que, polo tanto, tamén hai que cebalo, e despois facer a xestión propia unha vez a captura na gaiola dos exemplares, a xestión subsiguiente con un veterinario e coa xestión a través dun xestor autorizado. Estamos traballando nun convenio marco, tomando os datos das principais cidades onde hai os principais problemas, nos próximos meses teremos a oportunidade de achegarnos a cada un dos concellos para ofrecerlles esa posibilidade. Recentemente, algunhas semanas atrás, foi noticia en Cáceres que houve unha manada de xabarís que apareceu nun parque do casco urbano e a decisión do Concello, o Ayuntamento de Cáceres e tamén da Junta de Extremadura foi contratar arqueros para acabar con eles. Non sei se para os cazadores, os arqueros, consideras que sería tamén unha solución para este tipo de casos? Sí, no, de feito aquí en Pontevedra contamos con equipo, se está utilizando con solucións efectivas, sobre todo, me parece que pola zona de Puxeiros, por aí polo aeropuerto, non? É outra alternativa, sobre todo en aqueles lugares de seguridade onde non se pode emplear un arma, non? Sí. Precisamente polo ruido, porque a xente se pode asustar. E depois en outros lugares donde hai carreteras próximas, entón non se pode ir cos cans, porque hai o peligro de que tanto o xabaril como os cans salgan á carretera, entón se multiplique o problema. Pero non cabe dúbida, como pasou en Lugo, que sí, os arqueiros é outra solución que presenta, que pon a disposición a Federación de Caza, pois tamén para evitar estes problemas, non? Para mitigar os problemas, sobre todo. Sí, falamos de arqueiros, de gaiolas, incluso fomentar a comercialización ou o consumo de carne de xabarí como posible tamén alternativa. Antón, a ti que te parece todo isto que estamos comentando? Pois a mí me parece que é moi significativo a anécdota do que sucedeu en Vigo, na Rúa Coruña. Bueno, primeiro, o mérito que tuveron os xabaríes de chegar ata ali. O que pasa é que é un mérito relativo, porque se miras unha foto aérea, ao límite do posible, pero sí había unha certa zona de leiras, hortas, así descampados que podían chegar a comunicar ata chegar a beira-mar, que aí xa se encontraron un casco urbano puro e duro. Pero significativo desta anécdota de que o xabarín entre tan adentro do casco urbano.
O problema de, vale, foron sedados e unha vez que se recuperaron da anestesia, se liberan no seu medio natural. Non vou a preguntar onde se liberaron, porque isto non se debe decir nunca onde se liberan especies de fauna silvestre, pero o que sí me consta é o quebradeiro de cabeza enorme para atopar un hábitat natural para o xabarín donde poder liberalo na provincia. Porque ese hábitat natural para o xabarín está ocupado por infraestructuras, vías de comunicación, monocultivos de eucalipto, etc., etc., etc. O que costa atopar un hábitat natural donde poder liberar un exemplar capturado é un indicador de que consecuencias estamos sufrindo agora do que fixemos fai moitos anos. O xabarín non fai absolutamente nada diferente ao que faríamos ni calquera dos que estamos nesta tertulia. Intentar sobrevivir. Non fai absolutamente nada que non fixéramos ningún de nós. Jacobo, que querías decir algo. Sí, é que moitas veces é unha estampa moi simpática, pero o xabarín polas cidades ou dos parques. Pero hai que ter cuidado, moitas veces se ven eses vídeos, esas confianzas que se toma xente, que ten en conta que é un animal salvaxe, que ten os seus instintos, hai que darlle o seu espazo para que non se senta acorralado e que poda buscar a saída e volver para o monte. Hai non moitos anos, eu creo que foi no 2018, aquí cerquiña, no Baixo Miño, houve unha familia que tuvo un incidente moi grave, 3 persoas gravemente feridas, hospitalizadas dunha forma moi seria, tiñan un canciño que foi un pouco que lles fixo de parapeto, o can morreu. Entonces, quero decir que estamos ante animales que son corpulentos, que teñen moita forza, que teñen un instinto, e que non hai que tomarse confianzas e darlle o seu espacio cando hai estes encontros, non ir hacia eles, non alteralos e deixar que busquen unha salida cara ao monte. Non sei se a vos os pasou, que unha vez conducindo os atopaches cun xabarí, pero sabemos que pode pasar, sí? A ti aconteceu? 600 euros, sí. 600 euros. Vale. Bueno, xa que está aí José Manuel da Xunta de Galicia, como debemos actuar os conductores nese caso? A ver, José Manuel. Se me permites, quería facer un comentario sobre o anterior, porque claro. Estou totalmente de acordo co que se dixo, que xeneran un problema de seguridade, que son animais que teñen o seu instinto, que son silvestres, e que, polo tanto, a interacción co humán debe de evitarse nese senso, para canto máis darlles comida ou calquera cousa dese tipo, pero coido que é necesaria tamén a colaboración cos concellos, co que decía antes, de evitar zonas de encame nos ámbitos periurbanos, zonas de encame por ter leiras ou espazos de dominio público sen estar convenientemente rozados, polo tanto tamén evitando un control tamén do lixo, de que non haxa puntos de vertido de lixo incontrolados que favorezan a inserción nas propias cidades por o animal. Quería facer tamén un comentario respecto do tema anterior, que unha das opcións tamén é en zonas onde hai exclusión a espera con arco. Se apuntaba aí, nos no ámbito do aeroporto, onde non se poden utilizar outros medios, levamos xa tempo autorizando medidas expresas e hai que ter en conta que é un traballo que ten un estudio previo perfectamente definido, igual que se comentaba co das gaiolas trampa, en tanto a observación previa de cales son os itinerarios dos propios xabaríes, utilización de cámaras de fototrampeo, definición de onde vai a gaiola, onde vai a ubicación de cada un dos postos dos arqueiros e, polo tanto, digamos que é unha medida tamén adicional das que comentaban. De feito, hai concellos como San Sebastián de los Reyes, como Xixón, como Oviedo, como Marbella, como Valdemorillo, como Vitoria, que recorreron os arqueiros frente a outras que botaron man, por exemplo, de gaiolas con empresa externa, como o caso que comentaba antes de Gandía e de Denia, non? En canto
ao tema da seguridade, é certo que son bastantes os puntos nos cales hai paso de fauna silvestre. Decía eu ao principio, creo que é importante a gran capacidade de mobilidade dentro do hábitat que teñen os xabarís. Son capaces de recorrer distancias importantes, pero son tamén animais de costumes, non? Van adaptándose moi ben ao hábitat, pero tamén van por determinados sitios. A prudencia é o principal elemento. As medidas preventivas, no caso de identificar cales son aqueles zonas de tránsito, e evitar o seu traspaso polas vías públicas é unha medida que se está a facer nos puntos especialmente críticos que identifica a Dirección Xeral de Tráfico ou a ASI ou autopistas, cos valados perimetrais e demais. Pero debemos andar con certa precaución porque, sobre todo, nas zonas periurbanas é onde máis infraestructuras hai. Apuntaba algo nese sentido Antón e estou de acordo. Na zona onde hai máis infraestructuras con esa capacidade de mobilidade é moito máis doado que haxa interferencias cos propios xabarís. Sí. Temos que deixalo aquí, que me dixeron que non podemos decir nada máis, que me tiran das orellas, así que agradecervos a todos, a Antón, a José Manuel, a Jacobo e a Francisco que estiverades hoxe connosco. Espero que a xente sacar as súas propias conclusións desta problemática do xabarís. Unha aperta aos 4, moitas grazas. Grazas a vos. Saúdo a todos. E nos despedimos, a semana que ven máis Vigo Debate. Adeus.